Bo día. Bo día. Métame aí altavoz, no. Vale. Pero non sabía que había altavoces tamén. Vamos a empezar o pleno ordinario do día de hoxe co primeiro orden do día que dice aprobación da acta da sesión anterior. Non me saques as capas que ainda non estou en... algo que decir con respecto á acta anterior? Non, creo que xa está corrixida, non? Sí. Mandei yo a Belén, supoño que xa está corrixida, sí. Segundo asunto, a aprobación se procede a modificación da ordenanza reguladora de actividades deportivas e culturais incorporando bonificación familias monoparentais. Eu isto recibí unha familia que, unha muller que resulta que por un proceso de separación matrimonial ou de divorcio, que se considera unha familia monoparental, antes era con xente que tiña de solteiro ou de solteira, pois tiñan fillos, e de, igual que había para as familias numerosas, de facerlle unha rebaixa en canto ao tema das actividades, en este caso para as actividades deportivas e culturais. Parecenos ben é certo, ou a mí pareceume ben, pero tamén é ben certo que para este verán non dá tempo a poñelo en marcha, pero de cara ás actividades de inverno propónse de que se aprobe esta modificación desta ordenanza. Blandino. Completamente a favor con vostede. Oye, ben raro. Non te crees que é tan raro que votar moitas veces a favor. Algo que decir con respecto a isto? Votos en contra ningún, abstencións ninguna, votos a favor todos. Segundo, terceiro asunto, aprobación se procede de imposición e de aprobación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana. Vamos a ver, isto tamén foi unha proposta de tesoureira de que efectivamente, como agora precisamente co tema do novo plan xeral, que ademais supuso determinados gastos para ter as persoas que efectivamente, salvo para o que fagan de pais a fillos, de que efectivamente si se incrementa o valor, non é así, secretario, o valor do ben que se vende a raíz de que o plan xeral aprobou e que o Concello ou todos os ciudadanos do Concello lle deron en este caso a bondad, vamos a decirlo así, ou que poida construir unha persona, se ese vai vender o seu bien, que efectivamente que teña este imposto do valor sobre o incremento do valor dos bienes da natureza urbana. Como non hai ninguén que fale o do bloque. A ver, eu non teño exactamente moi claro o asunto de poñer un imposto agora neste momento co remanente que ten o Concello. Se me parecen xustos moitas veces os impostos á propiedade, sobre todo se teñen moitas propiedades en ámbito urbano, pero neste caso nos vámonos a abster. Entendendo as súas, vou a entender que efectivamente se absteña, simplemente, para non votar a favor. Algo máis? Non. Votos, xa nos explica o tema, votos en contra ningún, abstencións unha e votos a favor os demais. A aprobación se procede expediente de modificación de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado polo resultado de tesorería, non? A liquidación de tesorería. Hai unhas propostas para varios asuntos. Aquí les traslado, creo que xa tuveron ocasión de velo, pero traslado ellos son exactamente do superávit ese que se pode invertir de 905.000 euros. Recordades que traemos hoxe a liquidación do presupuesto, non? Sí, pero va despois, non? Bueno, entonces, aínda que se modificou un pouco, non sufriu ninguna variación sustancial, non? A liquidación do presupuesto, sí. Non, era unha justa que estaba... Bueno, aínda que moitos dos créditos incorporámoslos este ano, por exemplo, o tema de polideportivo, ou temas de fondos propios, ou temas como o Palacio da Cultura, que tamén temos cartos que veñen de outras administracións,
e dos cartos que nos quedan que puderan ser susceptibles de gastar en proxectos que sean sosteniblemente financieros, hai unha cantidad de cartos, non vamos a invertir moitos ou a totalidade por a posibilidade de incurrir na regla do gasto. A regla do gasto que establece o goberno do Estado vai depender un pouco da liquidación deste ano, pero máis de aí non deberíamos de gastar. E ainda chegar a ese total tampouco. Deses 900 e pico mil euros estamos falando de invertir, de facer un reconocimiento de 599.000 euros. E eses vanse invertir en principio na extensión, tiñamos aquí unha extensión de rede de distribución de auga nas quintas, modificación de instalación do lugar da igrexa Mabegondo, Beiras Rúas no mesmo lugar, que foi un tema que quedou aí preocupado deste novos senteiras que vai facer a Xunta desde a rotonda de Mabegondo, de que vai para a autovía, mas o acceso que hai da local 221 hacia San Pedro de Nós, ese tramo, había aí que un poste eléctrico canalizalo e non se dou feito este outro cacho que corresponde a unha carretera municipal, entón hai que presupuestala. Logo despois, humanización da contorna do novo centro de saúde, zona verde, aparcamento de personal, aparcadoiro de persoal sanitario, apantallamento de lindes, vías de acceso ao centro de saúde máis semi-rotonda e camiños municipais que son os que levan o maior número de fondos. Creo recordar 450.000 euros. É que non o vexo por aquí. Sí, 450.000 euros. O outro eran 30.000 euros na Beiras Rúas, 10.000 en na rede de extensión de auga, depois nas vías de acceso ao centro de saúde, dous contratos menores de 48.398 euros. Pero a máis gorda é 450.000 en camiños municipais, que esos van a ser fora dos que hai dos plans de obras e servicios. Se demos a orden de que o aparellador, que o arquitecto, o técnico que nos fai os proxectos, que lle botaron unha ollada a todo o Concello, aqueles camiños que quedaran fora do POS, de que os meta na súa totalidade en este suplemento de crédito, ou modificación de crédito. Dito isto, ten a palabra o señor representante do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, imos ver. Nós, en principio, imos a votar a favor, aínda que consideramos que neste Concello, desde que nós estamos aquí na corporación, se abusa bastante da modificación de crédito. Quizás o mellor o que falta é a planificación ou ter máis en conta as necesidades que teñen as parroquias para poder facer constar todas esas partidas dentro do que é o orzamento do Concello. Dito isto, o noso voto vai ser a favor. Tendo presente que o seu voto vai a ser a favor, as consideracións esas que acaba de facer, non vou a decir nada, vou as apoiar, non é esa, esta. Se vai votar a favor, pois tampouco non vamos dar máis voltas. Por lo tanto, o secretario, por unanimidade da corporación, aproba esa modificación extraordinaria de créditos. E o seguinte asunto era unha moción do bloque, non? Sí. Venga, moción do bloque. Ten vostede paralela. Tendo presente que o BNG considera que os espazos públicos son fundamentais para o desenvolvemento lúdico, social, médico, educativo, ambiental, deportivo, cultural, etc., atendendo a que o público desempeña un papel fundamental no desenvolvemento de sociedades modernas, dinámicas, creativas, comunicativas e socialmente sás, e que estes espazos, os públicos, son axentes democratizadores que ofrecen igualdade de oportunidades sen ter presente a clase social, a raza, a orientación sexual, a religión, o xénero, etc.,
O BNG ten moi claro que lle corresponde ao goberno local actuar de xeito responsável á hora de coidar, manter e conservar aqueles espazos que ao fin son de e para a veciñanza. Todas as administracións, tanto locais como galegas e mesmo estatais, teñen a obriga de coidar do público para evitar o medre da desigualdade, dos índices de pobreza e dos discursos de odio. Dende a perspectiva local, un goberno municipal, como neste caso de Abegondo, dispón dunha serie de elementos e de espazos públicos que ten a obriga de manter en condicións dignas para que a veciñanza poida disfrutar deles e desenvolver as súas actividades do mellor xeito posible. Alén diso, tamén lle corresponde ao goberno local incrementar os elementos e espazos públicos atendendo ás necesidades que a xente de Abegondo, neste caso, lle demanda. En ningún caso o Concello deberá poñer o público ao servizo das entidades privadas para beneficiar a uns poucos en detrimento da maioría da veciñanza. O Concello de Abegondo posúe, como boa parte dos concellos do noso territorio, unha rede de locais sociais para o uso e desfrute da veciñanza, quer na zona rural ou quer no que agora, despois da aprobación do Pexón, se denomina zona urbana e que afecta ao Rueiro de San Marcos e a unha pequena zona de Mabegondo que se sitúa a carón da comarcal 542. Estes locais, que aparecen diseminados ao longo das 19 parroquias, non sempre están dispoñibles para os usos diarios da veciñanza e presentan certas deficiencias que deberían ser tidas en conta pola equipa de goberno local. Unhas deficiencias que puidemos comprobar de primeira man ao longo deste tempo no que temos representación na Corporación Municipal. Tanto de xeito presencial como no transcurso das nosas interaccións coa veciñanza das diferentes parroquias. As mencionadas deficiencias véñense agudizando nos últimos tempos debido ao escaso cuidado e recursos que a equipa de goberno lle presta a estes predios municipais. Neste sentido, a veciñanza que acostuma a facer uso dos locais amosa a súa molestia polas barreiras arquitectónicas que algúns locais teñen, chanzos, escaleiras, accesos complicados, baños sen adaptar para persoas con escasa mobilidade, refugallos, mesas e cadeiras que dificultan o paso para a realización das poucas actividades que se fan nos centros. Danos ou eivas nas instalacións, baños que non funcionan, falta de equipamentos nos aseos, pingueiras, cancelas perimetrais escachadas, tellas soltas, luces que non funcionan. De igual xeito, tamén nos trasladan, como xa yo teñen trasladado á equipa de goberno, que carecen dos mínimos produtos de aseo e limpeza. En moitas ocasións é a propia xente usuaria a que se organiza para mercar e ter nos centros o mínimo imprescindível para realizar as actividades dun xeito digno. Outras das queixas constantes que a miúdo lle trasladan ao BNG de Abegondo é a relativa pouca actividade que se realiza nos locais sociais. Ou mesmo falan do dificultoso que é, ás veces, acceder libremente a eles, aínda que non teñan actividades programadas. Igualmente, amosan o seu descontento por non teren, nos mencionados predios, un horario de apertura e peche constante, o que lle impide facer un uso continuado e que non axuda a manter a relación social entre a veciñanza da aldea. No caso de termos unha ordenanza que regule os usos e cesións dos locais, no noso termo municipal axudaría a dinamizar a vida social e cultural das parroquias. Se isto vai acompañado dun bo diseño da actividade cultural, deportiva, de lecer e tempo libre, gastronómica, de fomento da vida saudável, dun coñecemento do noso medio natural, da historia e tradicións do noso concello, dun diálogo constante e fluido coas diferentes movimentos sociais e veciñais. Se a todo o anterior lle engadimos ao orzamento municipal unha partida anual destinada á reparación, mantemento e reposición de insumos, etc., todo, como xa dixemos, de mans dadas cos movimentos sociais e veciñais de cada parroquia, conseguiremos ter un tecido sociocultural e humano moito máis dinámico e participativo. De igual xeito, poderíamos rematar co centralismo que hai no Concello actualmente por circunscribirse todas as actividades que anteriormente se nomean exclusivamente ás zonas urbanas. Por esta cuestión, no BNG desexaríamos que se fixese unha aposta clara e rotunda pola poboación rural, mellorando as infraestructuras máis próximas a estas veciñas e, ao mesmo tempo, enchendo de contidos e dunha programación estável de actividades eses locais. É por todo exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate a aprobación polo Pleno deste Concello desta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar máis unha vez ao Concello a que elabore ou presente unha ordenanza reguladora da cesión e usos dos locais sociais que hai no noso termo municipal. Isto suporía un claro exercicio de transparencia e de espírito democrático, pois todas e todos teríamos perfectamente clara a normativa que os rexe. Tendo presente que se fai un uso de parte totalmente antidemocrático dende
destes centros sociais, como mesmo se lle lembra a Valedora do Pobo alcalde no expediente N.9.Q/1571/22 do 4 de marzo do 2023 diante das alegacións presentadas polo BNG, onde claramente lle di que está conculcando un dereito fundamental como o dereito á participación recollido no artigo 23 da Constitución, dereito que despois foi desenvolvido no artigo 73 e seguintes da Lei 7 de 1985 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. E continúa a Valedora do Pobo debullando unha serie de normas que o alcalde incumpre á hora de facilitar os centros sociais. Dende o BNG, ao igual que moita da veciñanza do Concello, vemos máis que necesaria esta ordenanza. 2. Instar o Concello de Abegondo a desenvolver un programa de mellora das infraestructuras da rede de locais das parroquias de Abegondo. Unha mellora en que se recollan aspectos como o mantemento e limpeza das instalacións, a eliminación de barreiras arquitectónicas e a instalación de elementos para a eficiencia enerxética dos locais, placas solares ou cargadores eléctricos para o uso da veciñanza. 3. Instar ao Goberno local a desempeñar un programa de actividades para os locais sociais das parroquias con propostas como actividades para a dinamización da lectura, grupos teatrais, microteatro, actividades para diferentes sectores de idade, desde a infancia a senectude, pasando pola adolescencia, etc. De maneira que convertamos estes lugares no centro de vida e de reunión das parroquias e comunicación interxeracional. 4. Instar ao Goberno local a favorecer a apertura dos locais sociais nun horario definido estável para o uso e goce de todas as veciñas. Asemade, nomear unha persoa funcionaria responsável das chaves dos locais e que estea accesível para a veciñanza, velando polo bo uso dos locais municipais, promovendo o cuidado dos mesmos como espazos públicos e evitando o deterioro destes. 5. Instar ao Goberno local a facer público un calendario de usos dos locais sociais indicando os ocos dispoñibles para que calquera persona poida solicitalos. Igualmente, a que haxa esa mesma información na web e se poida solicitar a través dun formulario digital en tempo e forma. 6. Aplicar nos orzamentos municipais unha partida anual para a reparación, mantemento e reposición dos insumos nos locais sociais. 7. Creación dunha mesa de traballo coas diferentes asociacións, movementos sociais, grupos políticos e ONGs do Concello e o propio Goberno municipal para traballar nun modelo e usos dos locais sociais máis dinámico, máis democrático, máis achegado á veciñanza e que fomente o diálogo e a expresión de ideas e de novos xeitos de traballar no ámbito parroquial. Hai que reconocer que é moi ben redactado, Hai que reconocer que se molestou bastante, e polo menos en este caso tratase dun asunto relacionado co Concello e non é con outros países de por aí, outras historias de que normalmente suele ter, por lo tanto, os nosos parabéns de que traía algo, polo menos pensando na actividade que hai no Concello. Home, eu se retirara todas esas palabras que pon de antidemocráticas, de historias relacionadas con este asunto, poderíamos estudiar a posibilidade de, como vostede pide, que, por certo, a ninguén se lle impide, sempre cando sea un veciño de aquí que utilice calquera dos centros sociales, que o saiba. Hai unhas peticións, aquí preséntanse, a mirar os días que corresponde, centros sociales e outros lugares, como pode ser o tema de Beche. A ninguén, sempre cando reúna as condicións para hacer eso, evidentemente, para facer a actividade que pretenden facer. Eu, se vostede retira o tema de todo eso de tal, eu digo yo ao secretario que faga unha proposta dunha ordenanza e incluso aprobamos ou nos abstemos para que se presente un pleno, pois unha ordenanza con respecto aos centros sociales, evidentemente tendo en conta algunhas das cuestións que teñen aí ou a maioría sempre cando se sean viables. A mí me parece razonable a súa proposta, independientemente de algún comentario que evidentemente nos instarnos a nós mesmos tampouco non é moito xeito de instarnos a nós mesmos, pero si eu poderíamos estudiar, dada a súa boa vontade tamén co resto das propostas que hai hoxe, de dar unha orden ao secretario en vez de todos eses puntos de que se redacte unha ordenanza para o uso e máis para a actividade dos centros sociais. Si é así, pois votamos ya a favor, se non vamos a votar en contra. Que necesita que retiremos? Retirámoslo sin problema, O argumentario que pos con respecto ao razonamiento, con todo eso da vida social, de reunirse a xente, todo isto que está dicindo, que evidentemente quen quere solicitar de toda a veciñanza o que non para si se negou os partidos políticos, iso é certo.
Coño. Bueno, eu non teño constancia, Vale, pero non teño constancia de non sei de quen se trata, pero non teño constancia de que se negara, senón, por un tema, para a política sí, que iso é certo. Para a política se dixo, está aí o secretario, se dixo tamén un pouco que os medios sociais se poden usar para facer reunións a nivel público. Bueno, pois mira unha cousa, se o dice a valedora do pobo será moita valedora do povo, non xo discuto que sea, pero mira, está ben que fale a favor do povo. Ahora, eu non sei de alguna normativa, alguna lei que ponga que efectivamente os centros sociales se tienen que dedicar para actos políticos ou desde los partidos políticos. Tienes constancia? No, norma específica no hai, lo que pasa es que está la Constitución que permite... Bueno, a Constitución sí, el derecho de reunión tamén é cierto que tiene derecho. Bueno, el secretario fai unha ordenanza, retiremos todos os demais puntos e que faga o secretario unha ordenanza para regular as actividades dos centros sociales. Parecelle vostede ben? Bueno, pero aquela aprobámoslo todos por unanimidade. A súa disposición, señor concelleiro do Bloque, pois podemos chegar a acuerdos, pero é que iso é bo en política, en a actividade municipal. Vamos a ver, despois xa veremos, pero vamos, eu xa lle estou dicindo que efectivamente hai cousas que son boas e son boas para todo o mundo. A min as cousas antidemocráticas, cando me empezan con estas cousas, a democracia é cada 4 anos hai eleccións, se está de acordo o pueblo vota, se está de acordo votate. Bueno, venga, aprobada por unanimidade a moción con esta salvedade que se acabo de decir de a proposta de que a Secretaría redacte un documento para regular as actividades dos centros sociales e máis, sí. Adrián, podo facer unha pregunta? Podes? No caso de que se faga a ordenanza, esa ordenanza pásasenos antes para poder facer a alegación sobre... Hombre, por suposto. ¿Verdad, secretario? No, de hecho, la ordenanza tiene que tener primero una consulta previa. Eso es, venga. Perfecto. Da acción de conta da ¿dónde estamos? Esas horas, interventora. Dación de conta de liquidación do ano 2025. Que problemas hubo aí se hicieron para modificar esa... Es que hubo un ajuste en los intereses de la deuda que no estaba correcto. Pusieron más intereses de deuda de los que había. Porque creo que es por algo del banco que pasó. Consideraron que las comisiones bancarias eran todo intereses de deuda y no hay deuda de ese tipo. Por eso, entonces hay que ajustar ese y nada más. Solo unha pregunta para a interventora. Hai un documento que nos mandaron que os reparos de interventora a punto seguinte, vale. Dación de conta do informe de control interno e do informe de intervención ao que se refiere o artigo 218 que é isto do texto refundido, non? Da Lei de Facendas Locais. Dase de conta, se quere facer algunha pregunta con respecto a ese asunto, concelleiro, don Balbino, don Blandino. Pois creo que vai a ser Xosé Nereira Vilas, foi o primeiro libro, non o primeiro non, pero un dos primeiros que lín en galego, que por certo gustoume. Balbino, claro, e Lelo era o outro, Lelo. Por lo tanto, sí que conozo ben o libro de Xosé Nereira Vilas, que creo que vai ser o vinteiro persoeiro das letras galegas, porque acabase de celebrar o 10º aniversario do seu pasamento, porque senón non podría ser reconocido como persoeiro das letras galegas. Blandino se sabe que hai dous en España, pero os dous que non, sí. Pues mira que ben. Se quere facer algunha pregunta que eu dicía, pero faina despois. Se me pode dar así un breve resumo da comisión dos reparos. Son reparos del año anterior que yo no estaba. Venga, decretos. Porque el problema es que los reparos se estaban metiendo toda la relación de facturas que iba a reparos. No se estaba distinguiendo entre facturas que sí que llevan reparo y facturas que no. Entonces está el cómputo global de toda esa relación de facturas.
habría que ir expediente por expediente mirando el importe que sí que es de reparo y el que no, porque no son diferentes. Con respecto a iso, que saiba vostede que levo en reiteradas ocasións facendo decretos ordenando os servicios de Secretaría de Intervención de que se redacten os contratos pertinentes para sacarlos a concurso, pero, bueno, a capacidade de traballo é que hai. Evidentemente, pois hai ese problema. A maior parte dos reparos son fundamentalmente referidos a actividades que efectivamente, os servicios que efectivamente se acabaron e que non estamos, por exemplo, agora está se reparando, ainda que vamos a aprobar agora o prego de condicións para actividades deportivas e culturais. Este ano pois estuvo en prórroga, tamén reparando, porque era moito máis barato que o que vamos a ver e ainda forramos cartos. Pero, bueno, esa é unha cuestión de principios. O seguinte é decretos da alcaldía, tuveron ocasión de velo, e vamos aos rogos e preguntas. Ten a palabra o que fala hoxe a parte do alcalde, que os seus manos non vemos que haxa máis ninguén. Para os plenos, ao final, vamos ter que dar os temas eu nomais. A ver, primeiro, trasladamos hoxe a este pleno unha pregunta que nos fixeron chegar dúas veciñas do Rueiro de San Marcos en Abegondo. En que momento ten pensado a equipa de goberno poñer novas farolas na beirarrúa que están fronte á Casa do Concello e no caso de que non se sustitúan, teñen pensado retirar os restos das farolas vellas xa que supoñen un perigo para os peóns que transitan pola beirarrúa? Eu aproximadamente fai 15 días que me enterei deste asunto, pero xa me dixo o tenente alcalde que xa fai tempo, porque isto foi ocasionado por accidentes de coches. Entonces non se puido solucionar o tema cos aseguradoras, e se xa temos feito un proxecto, está agora non sei se intervención ou como está, evidentemente un contrato menor, que son 15.000 euros, unha cousa así, para repararlos e para cambiarlos. De calquera forma, hai dous asuntos polos cuales tuveron ese retraso. Un, porque primeiro temos que averiguar se sabemos de algún coche que efectivamente causará o dano, e dous, que tamén estamos redactando, ou polo menos é a intención deste goberno de sacar a concurso xa polos seguintes 15 ou 20 anos o tema do mantenimiento e ao mesmo tempo do cambio total das luces do Concello para a tecnoloxía LED, que estamos estudiando porque parece nos que sale un pouco cara, por eso subir algún retraso, pero xa digolle que xa está o tema, podía dicir as dúas señoras que me acaban de comentar eso, de que xa vaise a contratar e vaise poñer. Conste que está moi ben feita a pregunta porque ten toda a razón do mundo. Elas, agora vostede. A segunda é, hai xa uns plenos o BNG mostrou a súa preocupación pola falta de elementos vexetais nas obras de humanización que se fixeron na zona traseira do predio municipal. Elementos vexetais que axudarían a amolecer os picos de temperatura que se sofren nestas cada vez máis frecuentes vagas de calor. Dende aquela cuestión que formulou o BNG e que o alcalde despachou naquele momento con en Abegondo que sobran son zonas verdes, tivemos a oportunidade de facer medicións en varias ocasións cun termómetro ambiental que nos trasladou na maior parte das veces temperaturas superiores aos 40 grados nunha zona onde predomina o asfalto e o cemento. Non son científicas estas medicións, son medicións feitas por nós cun termómetro ambiental e un termómetro láser. Somos conscientes de que as nosas medicións para nada son científicas, pero achéganos a unha aproximación da realidade. Atendendo a todo isto, ten pensado a equipa de goberno artellar algunha solución mellor vexetal a esta cuestión anteriormente relatada? Casi me gustaba decirme que a humanización é cae pola parte de atrás do Concello. E foron aí mirar a temperatura que había. Home, iso xa ten o seu mérito. Pois vamos a facelo. E vostede que quería poñer algún árbol ou alguna cousa? Concejal de Obras, mira vostede. Esta semana E logo se poñemos, como se poñen unhas chismas por riba que van soltando algo de pulverizar en agua. O sea, que o tema de... Digo, eso pode ser algo deso. Hai vegetal. Mira, a ver se hai por aí uns algo de vegetal. Unhas silvas ou toxos non, que a mí gustame mellor outras especies autóctonas.
De case todas as veces que dende o BNG mantemos algún diálogo coa veciñanza, descubrimos que sempre aparece unha queixa común, sexa cal sexa o termo municipal onde nos atopamos. Por regla xeral, todo o mundo se queixa da falta de mantemento que sofren os espazos públicos, o mobiliario, as diferentes instalacións. Falamos de cancelas de madeira escachadas ou sen pintar no Beche ou no campo da Festa de Montouto ou en Mabegondo, etc. Falamos de cancelas de metal oxidadas sen limpar e sen pintar, por exemplo, en Sarandoso ou Mabegondo e que foron instaladas nesta legislatura. Falamos de elementos en áreas infantís sen reparar, falamos de aseos de centros sociais que non funcionan, falamos de áreas de descanso comestas pola maleza, falamos de rutas de senderismo que non se manteñen e se abandonan, falamos de falta de control e cuidado nos centros sociais, falamos de farolas estropeadas das que se fixo petición por rexistro hai 6 meses e aínda non se actuou. Atendendo a todo isto, ten previsto o Concello aumentar a súa partida para cuidado, mantemento e reparación daqueles elementos públicos que así o precisan. Hai cuestións que non son tan sinxelas como o que é sacar algunhas señais que están deterioradas ou algunhas entradas que poidan estar en mal estado. Hai algunha outra que non é tan sinxela, e vou dicir cal, a do mantemento dos sendeiros. Por qué? Porque unha das cuestións que requiren os sendeiros, os que sobre todo se fixeron, é que se empreguen. Se non se empregan, mire, vostede, eu vou andar ali á beira da miña casa, e de vez en cando collo un jabillo, sabe o que é un jabillo? Unha fouce, e se medran cando é a época da primavera, eu collo o gabillo, de paso que vou andar, e corto as silvas, que normalmente son as que rabuñan cando un vai paseando por aí. Entón, vamos a ver, hai cuestións que si son máis viables e máis factibles, e non lle quito a razón de que hai sitios onde están oxidadas e habrá que arrancalas, que faga o home que mande ao técnico que faga un inventario deso. E usted estamos na democracia, pode facer unha pregunta que queira. En canto ás sendas de sendeirismo, o mellor tamén, desde o Concello, en vez de levar a xente a facer sendeirismo a outros concellos, empezar a coñecer o noso, facer sendeirismo no noso. Xa fan, pero bueno, de calquera forma, habrá que instar a tanto a deportes como a servicios sociais a de que fagan máis sendeiros, máis sendeirismo por aquí, por Abegondo. Pois está moi razonable, Bueno, non se crea. Venga, siga. A quinta. A cuarta. Esta Semana Santa, uns veciños del Miñón poñíanse en contacto connosco para trasladarnos que na antiga canceira que se ubica nesa parroquia había novamente cans que producían un alto nivel de ruídos. El Miñón. Que sabe a equipa de goberno disto? Non foi a canceira trasladada na súa totalidade para a parroquia de Montouto como anunciou o Concello na prensa? E teño que dicirlle a resposta que eu dou. Para min está trasladada na súa totalidade. Habrá que mandar por ali a alguén que mire a decir a técnica de medio ambiente, el secretario, trasladarlle a secretaria a técnica de medio ambiente que se dé por aí unha volta, pero de feito o principal motivo polo cual se trasladou para Montouto a cancería foi precisamente polos ruídos que causaba os veciños. Nós non temos constancia, así como antes de que estuvera en Montouto, si houbera algunhas queixas fundamentalmente dun propietario, máis que ninguén dun propietario que tenga a casa ali cerca, incluso presentaron unha denuncia judicial e últimamente non tivemos desas denuncias. Quinta. Hai tan só uns días saía na prensa a creación dunha finca de actividades hípicas en Santalla. Supoñemos que ou é a parroquia de Abegondo ou é a de Leiro. O conto é que a finca se prevé para o noso concello e polo que poñía na nova non moi lonxe dun importante leito de auga. Tendo presente os residuos que xeran unha instalación deste tipo e atendendo ao xa alto nivel de nitritos que presentan os acuíferos abegondeses, segundo os informes da Xunta, podería o señor alcalde debullar máis polo miúdo en que vai consistir este proxecto? E en relación con esta pregunta, co anterior, e atendendo ás múltiples novas que están aparecendo na prensa sobre as instalacións macrogandeiras do noso concello, como son os porcos e os bisóns, e visto o que está acontecendo nestas instalacións,
e os antecedentes, atendendo ás múltiples demandas veciñais, ten o Concello algún protocolo de control sobre estas instalacións? Cando hai demandas veciñais, actúa o Concello notificando as denuncias á Sanidade ou a Medio Rural? Vou contestar na última parte, que teño máis fresca. Mire vostede, tan pronto tomemos constancia dunha denuncia dunha instalación que por desgracia moitas non hai, pero as que hai, dunha veciñanza, concretamente dunha parroquia, e tan pronto como a asociación de veciños e incluso os veciños trasladaron as súas queixas, trasladamos á Consellería de Sanidade, que é a competente con respecto a ese asunto. Non temos competencias, nós o único que temos competencias é para a actividade autorizala e para a construción, pero logo despois o control sanitario e ganadeiro corresponde á administración autonómica. Despois o outro era que falaba... vamos a ver. A mí trasladoume precisamente fai, creo que 10 días, neste caso o urbanista, o arquitecto municipal, de que había interés por parte de alguén que non sei, ni no conozo, na zona de Santalla, sí, ao parecer é na zona Santalla é Santa Eulalia, bueno, pois se vamos a Beade, baixamos por aquela pista hacia abaixo e vamos hacia a Ciudad Deportiva ou hacia a entrada da autovía, pois é por ali unha esplanada que hai grande, donde antes tuveron a Galiña Piñeira unha sede. A Galiña Piñeira que fixeran aí os veterinarios, o colexio de veterinarios fixera unha instalación aí. E de calquera forma, o plan especial que solicitan eles ten que contemplar medidas dese tipo e ademais vai haber un tempo. Un plan especial casi lle leva ao mesmo tempo que un plan general de ordenación municipal, co cual ten que, expoñerse ao público e ten que ir a todos os organismos sectoriais para que informen sobre ele. Por lo tanto, calquera cousa que se vai, non temos, eu non teño, ni siquiera conocedor, ou a dona, ou non sei quen son os que o fan. No seu momento, unha instalación semellante fixose nuns terreos que compraron ao Marqués de Figueroa, que é o tema da hípica da Coruña, da Sociedade Hípica da Coruña, que é o pai que ten as instalacións aí. Non me consta de que causarán ningún tipo de vertidos, pero bueno, nunca se sabe. Está ben tamén que vostede se interese por eso. Sigo lle dando os parabéns. Esta mesma semana sabíamos pola prensa que o Concello tiña previsto converter a Casa do Lojueiro en Geixade nunha sorte de vivenda de emerxencia social. Dende o BNG aplaudimos que ao fin se lle dea un uso a este predio que conta con historia, con arquitectura e que é símbolo do que foi a enxeñería de camiños na súa época. Atendendo ao anterior, no momento en que se inician as obras de recuperación da denominada casilla, o Concello manterá os elementos arquitectónicos que a caracterizan, dinteis de portas e fiestras, así como lareira de granito, letreiro de peones camineros, escaleira de madeira, etc., ou fará unha intervención similar a que se fixo na Rectoral de Mabegondo, onde acabou coa súa arquitectura mariñá? Na última parte, unha versión súa que eu entendo que sí, pero hai uns técnicos, evidentemente, supoño, en este caso, eu esa orden non a din de que se eliminen eses intereses arquitectónicos ou os elementos arquitectónicos aos que vostede facerá. Entendo, se lle trasladará ao director do Obradoiro, en este caso ao ADL, que é o que dirige o tema deste Obradoiro, aos técnicos que fixeron a memoria o proxecto que haxen facer, que evidentemente tiñan en consideración eso. A nosa idea sempre foi de procurar de manter esta casa do Lagoeiro, que chamanlle casilla, pero é a casa do Lagoeiro. O Lagoeiro era un peón caminero, a que non o sepa, un peón caminero que antes non había o mantenimento das carreteras, e cada era mellor que houbera peóns camineiros, que eu vi a Valladolid este día, e resulta que por aí pola autovía, pola A6, parece un camiño de pedras. Sería mellor que houbera un peón caminero que lle estuvera botando ali os parches. Ainda que en principio habían solicitado ali os veciños do entorno de que aquilo fora unha especie de centro social, querían meter ali un buchinche, alguén estaba interesado, concretamente o fillo dun veciño dali, que quería montar ali unha especie de un ambigú, unha especie de unha cafetería para a veciñanza, pero ao mesmo tempo un centro social, pero ao mesmo tempo tamén na carretera
non hai desde Herbes, agora creo que tampouco en Herbes hai, en Beira tampouco non hai ninguna taberna, entonces para comer hai un centro. Desistiuse esa posibilidade, eu creo que agora vai sendo moito hora, apareceu a ocasión dun obradoiro, e de que, bueno, pois, se non rematamos con isto, pois pediremos unha axuda tamén á Xunta de Galicia para o tema da vivenda, e acondicionala para que, pois, da mesma maneira que temos pensado co tema dos mozos das vivendas de aí, que xa temos, por certo, o que nos dixo as enquisas dos mozos que así quixeron trasladarnos, pois xa están mirando para facer unha primeira iniciativa en alguna desas naves. Pero, bueno, de calquera maneira, o tema de aí, pois, acepto a súa proposta, sigo pensando que ten cousas positivas que decir. Eu digo porque visitei algunhas vivendas de peóns camineiros, algunhas privadas e outras que son públicas, e non sei se intervén patrimonio, pero en todas mantuveron as características arquitectónicas que teñen. Tendo presente que se chega o mes de xuño, mes da loita LGTBIQ+, ten previsto o Concello algunhas actividades alrededor desta loita. Falamos de puntos arcoíris como espazos de información, acompañamento e sensibilización en centros educativos, centros de saúde, centros sociais e deportivos e zonas propias da mocidade. Falamos das denominadas zonas irisadas para a proxección de documentais e películas, charlas sobre diversidade, identidade, cultura queer. Falamos de crear na Biblioteca Municipal un punto de lectura queer con actividades literarias, talleres de uso da linguaxe non sexista, novas masculinidades, familias escollidas, realidades trans, presentar obras literarias que mostran a realidade LGTBIQ+, antes e agora. Falamos de formación tanto, bueno, isto, as obras literarias, se na biblioteca non teñen, podría pasar eu lista de varias das que se poden presentar. Falamos de formación tanto para traballadores do Concello como para cargos políticos en temas de diversidade sexoafectiva, temas de orientación sexual ou identidade de xénero, traballar na realidade trans, homofobia, asexualidade, realidades non binarias, intersexualidade ou o feito queer no deporte. De calquera xeito que sabe vostede que algunhas iniciativas xa tomamos sen que se entere vostede, Vamos a ver, creo que houve unha festa de xuventude fai pouco e había un punto violeta, non había un punto violeta. Bueno, quero lle decir que unha cousa que non se dé publicidade e agora supoño que no día da familia tamén teremos ali algún punto de información violeta ou destas cuestións que tal. Eu eso, máis ben, eu digo o tema de servicios sociales ou o tema de cultura, de que o estudien en cada unha das actividades que haxa que se poida meter, pois metelo. E, non obstante, tamén lle vou dicir outra cousa máis. Eu estou á espera de poder inaugurar o Pazo da Cultura, así que rematemos o polideportivo. Primeiro vamos a inaugurar o centro de saúde, que por certo cambiou o día. Chamáronos que en vez de ser o día, que vai ser o día 16, me parece. O 12 e o 18. Parece que non se pode ese día, razóns non a sei, pero á mesma hora, ás 12:30, non é a 1, senón ás 12:30. O digo para que os saibades, incluído o concelleiro do Benega. E 18 de xuño, non, pola mañá, claro. Traballas? Pois iso é boa cousa, de que traballes. O peor sería non traballar, non te creas. E alégrame que sea así. E no Pazo da Cultura, que digo que xa se inaugurase e que rematemos o polideportivo, porque mientras tanto estamos utilizando ali aquelo para o gimnasio, mas para outras cousas. Tan pronto como aquelo inauguremos, a miña idea fundamentalmente, a nosa idea fundamentalmente, non tanto na planta de abaixo, senón na planta máis de arriba, incluso nun mirador que hai arriba, sería para facer actividades deste tipo de formación e tamén relacionadas con ese tipo de políticas das que fala vostede. Ademais, a min gústame colaborar cando se hacen, ou a nós gústanos colaborar cando hai propostas realistas, propostas sensatas, propostas, dá gusto falar con vostede hoxe, que saiba. Por lo tanto, moitas grazas. Política moitas veces é así, de entendemento, ten que ser. Perdona, pero mira, hoxe tuve un acto, tamén eu podo dicir algo, tuve un acto de inauguración
da 13ª conmemoración, aniversario da Reserva Mundial da Biosfera no Castelo de Santa Cruz, ali na sede do Ceira. E, curiosamente, todo o mundo que ali falou, desde a Directora General de Madrid, a Directora General da Xunta da Universidade, que lle de pasar, como pasou o rector da Universidade, o escrito que fixo hoxe para falar ali, todo o mundo decía que o mellor que se podía facer era como na Reserva da Biosfera, que houbera consenso, que non houbera... Ali había 9 alcaldes dos 17 alcaldesas. Estaban ali. Nun tema que durou pouco tempo, pero estaban ali por mañá. E eu particularmente, os meus compañeiros exactamente igual, somos moi amigos de chegar a acordos e de ser de consenso. Non somos sectarios, non somos personas sectarias. E, por tanto, sempre cando sexan cuestións razonables, sempre nos vamos a entender. Eu, mentras viva ou mentras este, o día que morra, pois, irei para o cacheiro e ali se vou poder facer. Que teñades un bo día a todos e a todas.